Ribeira volverá a contar cos seus campamentos de verán para os máis pequenos. Hai disponibles 200 prazas e a preinscripción abrirase o vindeiro día 24 de maio. O Concello de Ribeira oferta un ano máis os seus habituais campamentos de conciliación para este verán. O Departamento de Cultura busca ofrecer así unha alternativa de ocio de aprendizaxe para os máis pequenos no período estival. Neste 2023 haberá disponibles 200 prazas distribuídas en distintos tipos de campamentos que estarán tamén organizados segundo os anos dos participantes que estarán comprendidas entre os 3 e os 12 anos. O horario de celebración pois vai a ser de 9 a 2 da tarde vamos a abrir, como xa fixemos o ano pasado, pois esa posibilidade de, de que as familias que desexen entrar pois media horiña antes, as oito e 30 e salir media oriña despois, as dúas e media, teñan tamén ese servicio e que eh, o que a conciliación pois poida ser todavía máis flexible, pero tamén eh, compre destacar que a propia empresa adxudicataria dos campamentos pois vai ofrecer ese servicio de madrugadores para poder entrar as oito da mañán e tamén comedor escolar eh, atas 4 da tarde que eso xa será pois algo que as familias terán que falar directamente ca ca empresa. Este ano haberá campamento urbano en xullo e agosto que se amplía a última semana de xuño e a primeira de setembro. O campamento urbano de xuño a setembro vai a contar con 50 plazas, desenvolverase como é habitual polas rúas da nosa cidade e, o punto de encontro pois será como sempre o, o Cipo Grupo que vai a ser pois tamén onde se desenvolvan o resto de, de campamentos. Xa para os meses de xullo e agosto teremos o xoga con nós que leva 120 prazas para nenas e nenos que eh, teñan pois nacido entre 2014 e 2019 e o campamento de inglés Camp of Natural Summer con 30 plazas para os nenos nados entre o 2010 e o 2013. E serán campamentos multidisciplinares onde haber actividades ao aire libre ou talleres educativos destas 200 plazas tamén pois se reserva un 10% para emerxencia social, algo que vimos pois traballando co Departamento de Servicios Sociais eh, e cos que nos coordinamos para poder sacar adiante pois tamén está este 10% das plazas e eh, o plazo de inscripción, por eso quixemos pois faceros esa presentación, vai a ser a partir do 24 de maio ata o 5 de xuño As inscripcións poderán facerse de xeito presencial na Oficina de Atención ao Cidadán ou de forma telemática a través da web municipal. Os campamentos están subvencionados polo Concello, polo que o seu prezo está asustado. Desde os 42 euros do campamento urbano aos 85 euros mensuais do xoga con nós que, dende logo, pois pues, quedarían en 150 euros si se se lixen os dous meses, ou 180 se si se escolle a modalidade de verán completo. En canto ao campamento de inglés, os precios serán de 95 euros por un mes e 170 polos dous meses e 200 euros si se colle pois tamén esa modalidade de verán completo. Sobre os que se aplicará un 20% de desconto ás familias que reúnan unha serie de condicións e o acrediten. No momento da inscripción, as familias deberán elixir a modalidade de campamento que desexen.